Case 8 menos 20 da tarde, moita atención porque chega a España unha práctica totalmente perigosa. Mirade senón o que reza este titular. Existe o que se chama Festa Botox, onde os participantes se inxectan toxina botulínica. Moito cuidado, estamos falando de quedadas sen ningún tipo de supervisión médica nin profesional para pincharse Botox directamente. Por fortuna, non nos consta que en Galicia este pasando algo así, pero todo isto coincide ademais cunha operación da Garda Civil en toda España que está investigando 21 clínicas por poñer Botox pirata. Botox que venden de Corea do Sur. Estamos falando que non ten nin as garantías mínimas. Rocío, falamos de prácticas absolutamente kamikazes. No, dende logo é unha auténtica temeridade. E para falar disto hoxe, quixemos estar con Avelino Rei, que é o vicepresidente da Asociación de Medicina Estética de Galicia, e dinos que son prácticas máis que perigosas, porque no caso de querer facernos algún tipo de tratamento estético, o que temos que facer, por suposto, é ir a unha clínica especializada e que non lo administre tamén un médico especializado nisto, porque senón as consecuencias ás que nos podemos ater son terribles. Compañeiros e compañeiras, hoxe no Hora Galega saímos ás rúas de Vigo para preguntarlle á xente se realmente coñecen iso dos Botox Party. Que é isto? Pois quedaron tres colegas basicamente para pincharse medicina estética así na rúa, plas. Barbra Streisand. Hoxe falamos das Botox Party. Sabedes o que é isto? No. Invitar a un médico a que veña a túa casa a tomarse aí algo e, No. bueno, pínchame aquí un poquito. No tiene cabeza eso, no tiene sentido. No tiene sentido. Ningún sentido, ninguno. Acabo de fazer, tenho uma semana só. Ahora mismo? Sim. Onde o puxeste? Aqui e aqui, que me preenchia porque me incomodava o risco que tenias aqui. Que che gustaría? Con que probarías? Rinoplastia y tal, yo sí, yo con eso. Atreveríaste? Sí, yo sí. Te recomendasme que eu me poña Botox? Não tendo tu. No, donde me poñería? Pra ver, aqui ó, Aqui? tudo enrugado, pé de galinha. Aqui. Aham, aqui. É, só, sim, aham. Depois vou ter que pensar eu eso, eh? Coloca, sem erro. Avelino Rei, vicepresidente da Asociación de Medicina Estética de Galicia, moi boa tarde. Boa tarde. Falamos das Botox Party, algo que a min me estoupou a cabeza porque entendo festa por un lado e medicina por outro, non sei como vestir. Pues difícil de combinar, efectivamente. O mínimo imprescindible que se debe pedir para que unha actuación médica no campo da medicina estética se leve a cabo é que se xa feito primeiro nun centro que teña unha autorización sanitaria específica para elo, que é a U48, por a que tanto pelexamos. E, por tanto, ten que haber un médico respaldando esa propia unidade. Para levar a cabo este tratamento tampouco é unha cuestión de poñelo en grupo, é dicir, estos son tratamentos individualizados. Ten que haber un diagnóstico previo, unha proposta adecuada para ese paciente e a hora de realizalo, pois os produtos sanitarios que se utilizan son exclusivos dese paciente. E logo é un medicamento, é dicir, eu creo que isto en ningún outro campo da medicina alguén se plantexaría ir a facer un tratamento de esta maneira. Entonces, por que non noso sí? Pois volvamos outra vez, un pouco de sentido común, que ás veces é o menos común dos sentidos, pero que é imprescindible para levar a cabo unha moi boa actividade médica neste campo, na medicina estética. Medicina estética responsable. Pel máis tersa, faccións máis finas, beizos máis voluminosos, e é que hoxe en día todos e todas queremos estar máis resultóns. Os tratamentos de medicina estética están de moda, pero ollo, porque escoller que facer e, sobre todo, onde facelo, pódenos aforrar máis dun disgusto. Ai, mira nai. Juan Suárez, odontólogo. Os tratamentos de estética están en auxe e, de feito, podemos dicir que algún deles se poden facer aquí nas clínicas dentais, non? Sí, efectivamente, hai tratamentos que se poderían facer aquí. No contexto dun tratamento dental, sempre. Nos aquí temos un servicio de medicina estética porque temos un médico estético, unha médico estético neste caso, que fai todos os tratamentos relacionados ca estética. Pero claro, para eso requires ter un gabinete específico para ese tratamento, requires ter un médico con un máster de medicina estética e cumplir as normativas que si se obsergas unha serie de licencias. Que formación teñen que ter estes profesionais e como pode afectarnos a nós se imos a un que non é tan profesional? A formación médico con máster de medicina estética. Os médicos deben ter ese máster, son os que saben e son os que deben facer. Intrusismo, ves de todo. Eu sei de xente que veu vídeos en YouTube, comprou o hialurónico e o pinchou el mesmo na casa.
con eso ves o nivel de intrusismo que hai. Se se fai mal, pois unha desfeita pode quedar a cara como un poema. Si é no contexto dun tratamento dental, saber que surcos, beizos e mentón pode facer un odontólogo ou unha odontóloga. O que se pide son beizos e botox por aquí e aquí, as patas de gallo, esas cousiñas. O botox, a toxina botulínica, por un médico estético sempre, e os beizos, o que falábamos antes, no contexto dun tratamento dental, podémoslo facer nós. Os dentistas temos a capacidade de usar toxina botulínica en determinados tratamentos médicos, pero non para estética. Haise que fixar en todo iso, pero o que vexo é que fora xa non lo di directamente, non? Efectivamente, a normativa na Comunidade Galega exixe que poña o rótulo que hai servicio de medicina estética. E ademais deso, debe estar tamén registrado, si vos fixades aquí, isto debe estar á vista do público, donde determina as ofertas asistenciais do centro. Neste caso, odontoloxía, medicina estética e deposto de medicamentos, porque isto vai asociado á toxina botulínica. Claro, se imos a un centro que nos ofrece este tipo de tratamentos, pero non ten todo isto, non está facendo as cousas ben. hai máis xente nova que antes, notades un cambio? Moita xente nova que o pide, hai de todo. O perfil non é bastante heteroxéneo, hai de todo. Mulleres, o que máis. Homes pouco, pero tamén hai algún, Alba, a xente vai caendo nesta moda. Sí. Pero hai que saber onde caer. Hai que saber caer ben. Hai que saber caer ben. Cando faz, quedas ben, entón gusta, é algo adictivo, claro, normal. A todos nos gusta vernos ben.